As traballadoras e traballadores afectados polo desmantelamento de Freiremar, cuarta empresa pesqueira do Estado español, concéntranse nos últimos días diante das oficinas en Bouzas e das instalacións en Beiramar, coincidindo coa entrega das cartas de despedimento. Desde a Fegantziga, adiantaron que presentarán demandas individuais contra os despedimentos e lembraron que xa se iniciaron os contactos para presentar demanda colectiva que represente a toda a mesa de negociación, unha vez rematadas en acordo a tramitación do ERE. Ao mesmo tempo, a Central Nacionalista convocou unha xornada de folga que afectará únicamente ás 12 persoas que permanecen na empresa tralo despedimento de máis de 100 operarios e unha manifestación para o xoves 28 de novembro que partirá do recheo de Bouzas ás 10 e rematará diante da oficina da Xunta.